O pobo de Vilar de Seo, a escasos kilómetros da urbe de Rábade, quedou separado por esta estrada que une Rábade con Cospeito. E agora os veciños do dembandito pobo teñen que cruzar a carretera para comunicarse cos seus vecinos dun lado a outro da estrada, sen pasos de peós, ningunha ponte que lles permita cruzar con seguridade, sen arriscar a vida polos coches que circulan a alta velocidade, xa que a estrada é de condicións de bastante velocidade e anchura para forrarlle aos coches tempo na comunicación entre Rábade e Cospeito. Os veciños deste pobo de Vilar de Seo pois vense perxudicados. Esta é unha estrada que aínda aparentemente nova, xa ten bastantes anos, casi 20 anos ou máis. En todo ese tempo, nin o Concello de Rábade, nin a Deputación de Lugo lles puxo un paso de peós, unha ponte ou algún medio para cruzar sen dificultade esta estrada nova de Rábade e Cospeito. Co cal, pois, o pobo, que era un pobo moi bonito, quedou en parte abandonado. As casas novas, pois, repártense ao longo desta zoa, e as casas vellas, algunhas se conservan por este outro lado da estrada. Agas estas que quedaron abandonadas por atoparse ao carón da carretera e quedar cortada a comunicación entre casas próximas de veciños.